Retómanse as obras no acceso aos xardíns Felipe de Castro en Noia por deficiencias na execución da pavimentación. Os traballos rematarán de forma definitiva a vindeira semana. O Concello de Noia licitou a finais de 2025 o arranxo da conservación dos xardíns Felipe de Castro. A obra en sí finalizou hai semanas, sen embargo a empresa está de novo a traballar no lugar debido a unhas deficiencias que presentaba a actuación. Esa obra nunca se dou por recepcionada, nin se pagou ninguna certificación nin nada. Había un problema que nos detectamos na execución final, porque esa obra ten varias partidas principais e o que é a pavimentación é a partida máis pequena. Bueno, non é a máis pequena, é unha máis, pero non é a maior parte do orzamento da inversión. As outras partidas estaban executadas correctamente, cambiáronse todas as instalacións de recollida de aguas e de suministro de agua, cambiouse toda a instalación eléctrica, fíxose na parte soterrada unha inversión moi importante de cartos e despois había unha partida destinada ao pavimento. O pavimento nos pliegos tiña unhas condicións que se aproximan máis ao que é o concepto de como quedou no campo da feira e esa execución que se fixo, ademais, que se fixo en 2 días prácticamente, pois quedou desde o primeiro momento mal. O Goberno municipal realizou diferentes reclamacións á empresa por esta cuestión e esta semana arrancaron de novos traballos para arranxar as deficiencias. Se vai a sustituir a parte superior do firme, como digo, é unha cousa máis ou menos como campo da feira, para que a xente teña unha idea, que era o que estaba establecido nos pliegos inicialmente. É algo que asuma a empresa, non ten ningún coste para o Concello, e, bueno, esperemos que quede como tiñamos previsto na execución inicial, que creo que vai a ser moitísimo millor do que en principio estaba. Vale, aí, a principio, os maiores problemas de execución que había eran a gravilla, que tiña un máximo de 1,2 centímetros, 12 milímetros, e chegaba a 4 ou 5 centímetros. Eso provoca que a erosión sea moitísimo máis forte, cando empece a abrir se desfaga. A xustificación que dou a empresa no seu momento era que se iniciou mal ca mezcla, de feito se aprecia na obra. No referente ao árido, a Oficina de Patrimonio consideraba que o que se usou era de granito e non era a cor acordada nin adecuada para o lugar. O material é o mismo que o campo da feira, quero dicir, é o mismo, é xabre compactado, cunha fórmula maestra que ten unha combinación determinada de cemento, vale? Non sei exactamente ora cal é, unha cuestión técnica, pero é puramente, digamos, técnicamente falando, é o mismo material, que non vai a pensar nadie que aí se botou o cemento, porque dado o color do árido do granito, podía pensarse que nun momento determinado que se houvese botado o cemento aí. Non é certo, é o mesmo material, o que pasa que cambia a densidade do árido e cambia o color, que nun caso é un color máis próximo á arcilla, máis cálido, máis rojizo, por así decirlo, e neste caso é de moído de granito, que ten un aspecto moito máis aproximado ao cemento polo color gris que ten. Agarda que a vindeira semana os traballos queden finalizados e sexan do agrado de todos. Teño que agradecer a paciencia dos noieses, porque creo que é un sitio que temos todos moitísimo cariño, e isto sempre foi a idea do Concello e estamos. Esta obra está financiada con fondos Next Generation enmarcados no programa da Ría da Estrela e conta cun orzamento de 90.909 euros.